Eu nací no ano 1917. Aos 13 anos e medio morreu miña nai. Aos 17 morreu o meu pai. Aos 17 morreu o meu pai. Éramos 5 irmãos, 7. 2 estaban en Buenos Aires, eran medias irmás. E as outras estábamos aquí, que éramos 5, e eu era o máis vello. E morreu o meu pai, que daba-me 17 anos. Sí. E despois estaban miñas irmás que víronos que iban tratar de robarnos para Buenos Aires. Pero nese tempo estallou a guerra. Estallou o 18 de julio. E hasta o ano seguinte non tuvemos máis carta delas. E o ano seguinte, deu outra carta dicindo que podían levar a miñas irmás, pero eu que non podía ir, porque xa estaba complicado no cheo das quintas. Era Manuel Azaña, o presidente. E despois estallou a guerra. Estallou a guerra. E entón, cerca de 3 anos. E marcharon, eu marchei para a guerra o día 2 de julio. E logo enfermei, antes de ir para a guerra, estando no cuartel, en Zaragoza. Empecé a coller unha catarreira. E claro, iba a reconocimiento. Un día puñíamos unhas ventosas, outro día pintábamos o estómago con tintura de iodo, e así, iba a revisión todos os días ao médico. Un día unha cousa, outro día outra, e non me facía nada. E despois vexei para o hospital. Cando chegou a hora de marchar para o frente, deron o equipaje, correaje e todo o que había que levar. Pasada aquela noite do outro día, mandaron para un hospital para Zaragoza. Botei 4 días en Zaragoza e despois cambiaronme para Burgos. E vim para Burgos e fui para unha sala e ao outro día fixaronme para outra e fixaronme ali unha exploración con un teniente coronel, me parece que era, da miña enfermedade. Fixaronme ali unha exploración. E eu fui dicindo todo como empezar e como o tiña. E entonces preguntoume cando me empezara a enfermedade, dixo, xa me empezou sendo rapaz. Hombre, entón usted non foi revisada cando incorporouse, non? Entonces, como foi a súa enfermedade? Empecé a explicar e dixo, mira, sus padres tienen buena salud. Dixen eu, no, mis padres morrieron los dos. ¿Y de qué morrieron? Mi madre murió tuberculosis y mi padre murió de una enfermedad, alfresía. E todo apuntaron ali. Unha revisión ao Hospital General e ali botei a xeira. Fui nunha ambulancia e botei a xeira ali. Primeiramente pasaron os que estaban da guerra e despois pasamos os que éramos enfermos. E depois a última, e para ali levaron na ambulancia, pero despois o hospital tuvo que vir a andar, que a ambulancia xa non tiña. E estando no hospital, dixeme un sanitario, Gallego, te vas ver a novia. Dixo, non creo. Sí, te vas a ver a novia. Efectivamente.
puñeran inútil total. E salín de Burgos. Botei 4 días ali. Aos 4 días salín dali. E tiña un que era das Rías Baixas. E os das Rías Baixas, os que servían na Marina, foron atrás dos outros. Primeiramente levaron os que non serviran, pero os que serviran, os outros foron atrás. E tiña un de compañeiro. Entonces fomos para a estación, e eu comigo hasta a estación. Estando na estación, había unha máquina destas que pesaba. E eu metíme nela. E pesaba 45 kilos. E medía 1,75. Entón dixen eu, ai, hostia, e non pesarei máis. E o outro dixo, vou por desenmolar o conto. Dixo, a máquina está averiada, estaba a carallos. A máquina estaba ben, pero eu non tiña máis peso. E depois vim para casa. Cheguei aí á ponte ás 12 de mediodía, vía no coche santiagués que viña de Cortes para Santiago. E logo 2 horas chegar á casa, dentro da ponte. A andar. Andaba un pouco e descansaba, andaba un pouco e descansaba. E despois vim para casa. E estaban para marchar miñas irmás para Buenos Aires. Que marcharon, eu vin o 18 de outubro. E depois marcharon, miñas irmás marcharon o 22 de noviembre. E despois fun ao médico aí a Frandas, que era dos Concellos de Ordes, o pai deste que hai hoxe. E miroume e dixo, bueno, a min deron unha nota na máis poñía que estaba inútil total para todo, e a hostia. E eu enseñei, e miroume, e dixo, bueno, tens que poñer estas en Dios. Dixo, pois, 20 ordes, e que te mires raios X, e miroume e dixo, nada, non estou nada engañado. Tens que poñer outras 2 caixas máis. E puxo outras 2 caixas máis, e fomos poñendo ben, hasta hoxe. Tamén nos engañei algo, que preguntoume, era un comendante médico, e preguntoume, tus padres tienen buena salud? Mis padres morreron os 2. E de que morreron? Pois mi madre murió tuberculosis. E daquela a tuberculosis tiñanlle moito medo. Non había medicamento para ela. E o padre morreu de unha enfermedade que se chamaba alfasia, como fora verdade. Dixen, porque me dixeron que túas irmás, miñas irmás que tamén tiñan boa salud, e dixen, padecen o mismo que eu. Meus hermanos padecen o mismo que eu. Entón, aí, iso tamén o escribiron, e apareceu todo no historial. E cando fun pasar a revisión, eu estaba moi flaco, xa te digo, pesaba 44 kilos. E tiña unha chaqueta, unha cazadora de paño. A cazadora xa me era grande e eu estaba flaco. Era como se estuvera colgado nunha estaca. O conto iba por serio, que había 4 médicos así, son todos así por aí adiante. E eu entrei por aquí, e entón díxeme o que estaba aí, quita usted a cazadora. E dixeron os outros, que non la quite, que pasa esa oficina, dala a dirección onde tiene que ir. E xa non quitei cazador, ni miraron, ni hostias. Pasei a darle a dirección, aos 4 días deronme o pasaporte e para casa. Inútil totalmente. En revista tiña que pasar. Escapei da guerra. Eu que digo que todos esos que me atenderon daquela non pensan que estou hoxe vivo, Non.
E a única familia que tiña chegada era unha tía que tiña que foi, pero ese era irmán de Dios por donde miña nai, e despois era os de Vinculeiro. E fun para a casa de Vinculeiro, enfermo. O pai de César e olle perdone e os tentos do rodeo. Foi ao entemente a ver se me daba unha miga dunha pá, porque eu non tiña nada. E deronme unha peseta por día. E mentes que houve guerra aquí, houve de todo, pero despois que se acabou a guerra, nin había azúcar, nin había gas, nin había material para facer calzado, non había nada. Porque todo o que había tiveron que vendelo para pagar a xente que traxeron de fora. Aquí a miseria veu despois da guerra. Mentres que houve guerra, houve de todo. Ai, pero acabou a guerra e veu a fame. Home, mira que me puñeron nas aldeas non por colleres unhas espigas de millo e unha miga de trigo e ibas indo, pero nos pueblos puñeronnos con 100 gramos de pan cada persona. E pan non era pan blanco, era pan de salvado, de entrepeneiras, pan dese moreno. E pasaron fame nos pueblos, pasaron moita fame. Moita. As aldeas, como se collían unhas espigas de millo e se collía unha miga de trigo e tal, pois, ainda a cousa iba indo ben, pero nos pueblos pasaron fame negra. Despois veu o extraperro. Eu que tiña amigo, levabanlle facíase con algo que comer, pero que non tiña, pasaba. Un que chamaba Fauceñas e outro Ponte de Avillán. E andaban escapados. E tiñan uns sitios para ir dormir e ir a Gravanxa, na casa da lata da Gravanxa, que a Gaeli, a carón da de Carnotiña, pois eles quedaban ali de noite. Tiñan unha porta así por baixo e tiñan a entrada e iban a quedar ali. E iban quedar así a unha casa e sabían que sabía fulanas deses que tiñan que dar parte, senón, don outro día que tiñan a Guardia Civil á porta. Porque a xente ocultábos. Entonces, puñeron a vigilancia de que donde estuera ocultado e non dera parte, eran castigados. E escondíase. E despois, ela colleu na Guardia Civil e matou na Ponta Aldrís, naquel alto que hai para arriba, ali nas paredes aquelas, apareceu morta ali. Cando mataron esa, da Gravanxa diz que mataron outro de Bodiño, ou da Noguera, na Ponta Carollo, tamén a Guardia Civil. Entón, despois, por aí, non había quen nos admitiran na casa. E se metían na casa e dormían, tiñan que dar parte, dixando outro día a Guardia Civil do que pasara. Sea, sai daquela o carallo, daquela era che negro andar, que daquela era cando eu estaba arrancando a pedra da casa e viñeme aí un aí de chamamos o foteiro da Fraga, arrancar a ela e marchaba sempre con amiga de día porque tiña medo. E un día acabamos de arrancar a pedra e dixo, vente pola casa, que van facer unha amiga dunha merenda e comemos e despois marchas. Se estiveres comigo, vou, senón non vou. E eu fun con el, levaba medo el e eu, pero despois ainda tiña máis medo eu para vir para casa.
Tiña medo de contar con eles, hostia. Coa Guardia Civil, hostia, que andaban encima deles. Despois o ponte mataron na casa. Rodearon a casa e a Guardia Civil e mataron na casa. E Foucellas dixeron que escapara. O Foucellas era de Cabrolle. E Ponte era de Avillán. E Foucellas dixeron que escapara. Que fora para Buenos Aires, non sei se escapou. Aquí correuse de que o matara o teniente da Guardia Civil de Curtes. Pero, non sei, despois cando eu fui a Buenos Aires, o que me dixo que Foucellas que fora para aí, fora para Buenos Aires, que escapara para Buenos Aires. Ata Santiago iba a comprar material para traballar de zapateiro. Nun coche que había aí, que chamaba o Leiteiro, que tiña a línea de Turxal a Santiago. Iba nel, a máis viña. E apiaba no Martiño e despois viña a andar por aí abaixo. Fun a aprender o oficio de zapateiro. Dixenlles que iba a aprender un oficio. E se vine de carpinteiro, pero dixeronme que era moi pesado, porque daquela os carpinteiros serraban moita madeira a mão, que era esta de aire. Entón fui para o zapateiro e aprendí. E despois vim e sentei. Cando puido, comprei unhas cousiñas e tal. Comprei a máquina e comprei formas e fui empezando a traballar na casa de vinculeiro. E despois vim ali para a casa onde está a Baneira. O piso que había ali, Baneira, rendeino e vim para ali traballar. E despois, estando ali, fui cando casei. Fora casar ali porque tua abuela era menor e tiña que dar permiso o pai. Era os dous. Entonces, daquela había o cura que había aquí que chamaban do Amador e mandounos ir casar a Verdía. Porque despois o de Verdía, cando cumplía o tempo, pasaba ao xurrado, a mente non o pasaba. E pasaba ao xurrado de festa. E a Consuelo, máis tua bisabuela, estaban ali e fun para ali, tiñan ali un cafú que lle fixera o conejo, que era toda de criar o conejo, e fixille ali un cafú pequeno, e non había sitio máis que para meter unha cama. Tiña a miña dun cuartiño ali pequeno, como esa cociña era máis. A máis unha corte para 2 vacas. Estando ali, eu xe tiña comprada para facer unha casa. Foi no 46 cando fixo a casa esta. Ali, pois, empezamos a ter a tua tía, pois tivemos a Suso, pero nese medio tempo xe fixo a casa cando naceu tua tía e xe tiña a casa feita. Estaba acabada, estaba sin ventanas aínda, tiña unhas tarimas postas, a máis en pisar. Cando naceu Carmen. E despois, cando tuvo os cartos, teño un golpe, e levei a terra, levei a madeira a ponta á fábrica, para limparan a máis cantilaran, e foi cando pisei a máis de vidina. E teño un golpe, e despois fixen as ventanas.